preguntando que facemos aquí pasada a medianoite. Bueno, pois estamos na vila que ten por eslogan Burela Bonita. O bonito, o do norte, o príncipe azul. O peixe que busca no verán as augas frías. Parece mentira que se ven alimentar ao Golfo de Vizcaya e ao Mar Cantábrico. Seguro que o queredes coñecer, non? Pois, vide comigo. Marea. Boa! Nótase, nótase. Decenas de barcos como este traen aquí as súas capturas. Isto fai que Burela sexa un dos portos máis importantes non só da Península Ibérica, senón de todo o mundo. O 10% das capturas de todo o Estado veñen aquí, directamente a Burela. Máis de 1,5 millóns de kilos de bonito. Case nada. Estamos con Jacobo, que é patrón deste cruce de Cristo, e levas desde os 16 anos andando ao mar. Creo que me parece importante destacar que esta é unha pesca de maneira tradicional, artesanal, non? Porque sacades un a un. Cada un dos bonitos van saindo para fora e ídelos metendo na bodega. A pesca máis artesanal non pode ser. É un a un pescado con anzuelo de forma tradicional. O único que se evolucionou é que antes as liñas alábanse a mao e agora temos carretes hidráulicos. E o cebo antes era feito de folla de maíz e agora son artificiales, folla plástica. Bueno, a hora de ver o peixe, que vexo que está impecable, bonito, limpo, por eso chamo bonito. Por que ven así? A ver, como traedes no barco? O bon resultado aquí é o bon trato que se fixo no barco. O peixe é un a un, colocado, sin que amontonalo, e despois ven na nevera colocado encima de tablas, a unha fila, pa barriga para arriba, todos ben postos e cobertos de hielo. É así de bonito, ben? Ni máis ni menos. Bueno, Ruperto, levas 24 anos traballando para Gadis, madrugando, vindo todos os días aquí á lonxa. Por certo, son as 5 da mañá, 5:30 da mañá, levamos toda a noite aquí. A ver, para a xente da casa, que é o importante dun bonito? Bueno, o importante dun bonito, como o de todo o pescado, é o ollo. O ollo cristalino, despois que o collas, que teña o peixe duro, teso, que non se mova, e o rabo do bonito, que esteña negro, que non esteña pelado, porque se está pelado non o matan no momento de pescalo, entonces está todo rozado e nótaselle moi ben, entonces lévanos á blandura do peixe. Claro. Esas son as tres características que para min son as máis importantes. Fixeime que teñen unha etiqueta verde, eu supoño que é pola trazabilidade ou por unha... Pola trazabilidade é para demostrar que é de cacea, pescado un a un, que non é con rede. Ah, vale. Contarme que tedes como unha técnica que eu non sei canto ten de certo ou non, pero que tedes unha técnica de acariñalo. Así que lle facedes como algo así para saber o bo que é. Home, sí, hasta certo punto, sí. Se o colles e está o peixe lisiño que non che molesta para nada, tocas e tal e cual, sí. Ah, que non notas nin as escamas, nin nada, sí. Non sei canto podes comprar ou canto podes mercar un día como hoxe. Depende do día, do que nos faga falta, pero 2-3 mil kilos, ao mellor facilmente. 3.000 kilos? Ao mellor. Esos son moitos kilos, Roberto. No. No? No. 0587 95 790 85 80 75 70 65 60 55 50 45 40 35 30 25 70 65 no mal precio 5,65 4,95 4,90 85 80 75 70 65 60 55 50 45 40 60 65 60 65 40 35 30 25 20 15 10 05 32
Alberto, rematou a subasta, cantos kilos compraches hoxe? Pois debemos ter uns 3.800 kilos de peixe. Trátase de elaboralo todo, poñelo en caixas, pesalo e despois sale para os seus destinos. Despois de ver o bonito en Burela, o seu é mercalo e comelo. Buenas, Fernando. Buenos días, Cañotas, Que tal? Como estás? Aquí estamos. Mira, estuve outro día na lonxe en Cóntame. Burela, dixeronme que había un bonito espectacular, entonces entraron máis ganas de comer un bonito. Aquí tes bonito canto queiras. Tes opcións. Podes levar en lomos, podes levar a ventresca, que é moi rica, e podes facer de moitas maneiras, e rodaxa. Vale, porque agora estamos na época por excelencia do bonito. Total, en plena campaña. Agora no verán é cando todo o mundo pide bonito. En plena campaña, desde junio hasta finales de agosto, sempre temos bonito. Como non teño moita idea, porque eu son de interior, Dime, como non teño moita idea, dime ti que teño que comer hoxe. Hoxe, eu recomendo que leves para facer un marmitaco con estes vale. lomiños que están feitos xa. Vale. Mira, vouche poñer un lomiño destes. Vale. Mira, espectacular, está fresquiño. hostia. Vouche poñer xa aquí. Sí. Poñereche outro. Veña, ponme outro por si quedo con fame, ou Veña, a ver se nunca vai se sabe quen pode comer. Pones que se dous, vale? Vale, Mira, vale. Moi ben. Pésamo aí. isto voucho pesar, Claro. cousa barata, 1 kiliño. Vale, perfecto. Vale, isto xa na casa, córtalo ti como vexas. Ole. Veña, chao, Fernando. Taloiño. Chao. Hola, Fermín. Hola, ¿qué Que tal? tal? Como estás? Bien, bien. Mira, que veño de comprar no súper uns lomos de bonito, maravillosos, e dixerme, tens que ir ali al refugio que Fermín controla moito. Vale, pues Que podemos facer con isto? Que, un marmitaco? vale, pues perfecto. Sí, Veña, facemos vamos. marmitaco? Vamos adiante Bueno, con pues él. veña, vamos alá. Vai Temos dicindo ingredientes. aceite, allo, laurel, guindilla, carne de pimiento choricero, sal, un poquinho viño, o fumé do bonito, das espiñas e da vale. cabeza, pimento verde, rojo, calabacín, cebola, a patata rota, tomate e depois un pouco de cilantro. Moi ben. O cilantro é para botar por riba para decorar. Vale. Botámoslo o allo, quedar un pouquinho, botamos a guindilla rota, a cebola, o pimiento verde, o rojo, movemos un pouquinho, E isto, o marmitaco, máis ou menos, canto tempo tardas en facer? A salsa? salsa máis ou menos media hora. Media hora? Sí. O sea, que Isto 10 minutos máis ou menos, e despois añadimos as patatas, e patatas máis ou menos 20 minutos cocer. O sea, é unha cociña que hai que facer con tempo, non? Sí. Vale. Sí. Hai que xa pochar un poquinho máis, pero que teña un poquinho máis pachado, añadimos o tomate. Agora, este xa leva 7 ou 8 minutos pochando, botamos o calabacín, porque o calabacín... Vaise antes, Sí. non? Botamos a folla de loureiro, a carne de pimento choricero, Iso vai dar ese toquiño aí. sí, mas pica así un poquinho, Sí, dá un poquinho de gracia. O viño blanco E o fumé. e a fumé. E agora botamos as patatas, e deixaron máis ou menos cocendo 20 minutos. 20 minutos están as patatas cocidas. Primeiro dime que os lomos están ben. Sí, sí. Gustanche, sí? Sí, xa Vale. se ve neles. Xa se ve. Sí, están perfectos, Vale. Aí non me fallache. No, porque que me eu- traías calidad, trouxécheme. Eu fun ao peixeiro ali ao súper e díxome, eu levo Sí. moito tempo nesto e son bons lomos. Sí, Así pues. que, todos para ti. Para marmitar, cortámolo en tacos. É un peixe difícil ou fácil de traballar? O bonito. É fácil, ó. Podes traballar de moitas maneiras, pero non ten ningún problema. O que pasa é a cocción, o principal do bonito. Porque se o pasas moito, sache moi seco. E hai que salar un Sí. pouquinho. Botei de sal e máis pimenta. Vale. Más ou menos se pasaron 20 minutos e botámoslo na pota. É botalo 2 minutos, movémoslo un pouquinho, Moi ben. deixámoslo reposar outros 2, tapámoslo así un pouquinho, Vale. deixámoslo máis ou menos 2 minutos e xa está. Terme que sacar unha tapa. Hombre, claro. Un platillo, polo menos. Claro, para probar. Ahora mismo xa, se queres, xaste un plato. É que o aspecto xa así de primeiras é maravilloso,
é como un produto moi de toda a vida, non? Unha comida de que podría haber nunhas festas, nunha casa en Galicia. Sí, o que Non pasa sei. que agora témolo un pouco complicado. Ahora sí, ahora Mas tú sí. tes ti a última palabra. Ai, Fermín. Eu fixen xa todo o que pude, porque trouxécheme un bonito fresco, boa calidad, e daquela eu Eu puxen todo da miña parte. Vale. Agora é o teu problema. Bueno, vamos alá, veña. Primeiro patequín. Pero bueno, é un prato que podes fazer nas casas, en calquera lado. Porque prácticamente a verdura que leva bonito, en calquera casa hoxe un día hai. E depois é un prato tamén que comes en todo o día non tens fame. É un prato, como dixo, para ir traballar, que aguanta. Ti sigue falando. Ai, bueno. É que non ten ninguna ciencia, porque Oh. como necesita pouquiña cocción, aí non fallas. Aí non fallas. Fermín, está maravilloso, eh? Bueno, pues me alegro. De verdade, Me alegro. Está maravilloso. É un prato moi recomendável, xa sabedes. Bonito o norte, e sin de por riba. Está ben tratado, como aquí o de Fermín. Bocado de Deus. Está boísimo, eh?